Pero non estou na mellor das condicións para poder falar. Vou tentar expresarme o mellor que poda. Quería, antes de comenzar a interpelación, leéndolle algunhas declaracións que cando gobernaba o señor Touriño, no último ano, facía o señor Feijó. Seguro que vostede agora vai a compartilas comigo. Dicía daquela o señor Feijó: "O plan Ferrol anunciado hai un ano por Touriño xa non existe. Todos os grandes proxectos do bipartito están sen facer. A Xunta remata o seu mandato", engadiu, "cun papel en blanco, cun plan presentado hai un ano do que non se fixo absolutamente nada". Non solamente facía estas aseveracións, senón que o señor Feijó comprometíase a unha serie de elementos sustanciais para diversificar a comarca de Ferrolterra. O primeiro de eles sinalaba e denunciaba os retrasos xustamente nos accesos ferroviarios ao tren exterior. Dicía e denunciaba que o tren ao porto exterior estaba completamente paralizado. Dicía tamén o señor Feijó que o porto era estratégico para Ferrol. Eu quero matizarlle, señor conselleiro, e seguro que vostede coincide conmigo, que este non é un país serio. Non é un país serio ese que se permite o luxo, por non dicir outra cousa, de ter dous portos exteriores que casi se tocan por mar, que están a 8 millas de distancia, señor conselleiro. Seguramente, seguramente, eso vostede sabe que non é serio. E, sobre todo, podríamos dicir que non é serio nun proceso de racionalización dun país. Os portos non son das localidades, son do noso país, son de Galicia, e precisaríamos para o noso país un único porto exterior que, como sabe vostede, por eso foi ubicado xustamente polas bondades que tiña a ría de Ferrol, xustamente en Ferrol. Pero, efectivamente, por intereses partidistas, houbo que facer unha infraestructura que vostede coñece, que é cuestionada técnicamente e así obra no propio informe, nos informes que documentan o Porto da Coruña, que carece das necesidades técnicas para poder ser dispensado. A pesar de eso, vostedes agora priman o Porto da Coruña frente ao Porto de Ferrol. Tamén falaban vostedes de a dichosa pretensión da chegada do AVE a Ferrol. Nos non compartimos este tipo de infraestructuras, pero o señor Feijó prometía daquela que iba a facer todo este tipo de cuestións. E tamén se comprometía o señor Feijó coa candidatura de Ferrol ao Patrimonio da Humanidade, xustamente nese proceso de concurrencia que supoño que coñece ben, no que somos a única cidade do mundo que concurrimos a esa candidatura por ter infraestructuras hidráulicas tale como se ubican dende o século XVIII. É o único exemplo no mundo, e ese, digamos, que era a nosa distinción respecto dos restantes proxectos galegos e tamén do conxunto do Estado. Prometía o señor Feijó a recuperación dos bancos marisqueiros da nosa ría, da ría en Ferrolterra, e prometían tamén o saneamento, por suposto, nas mesmas. Prometía, fíxese que importante, o plan estratégico, decía antes do verán, para reactivar as instalacións de Navantia. Dicía, moi relevante, agora mesmo que acaba de ser publicada a sentenza que tumba a Audiencia Nacional respecto dese outro modo de estafa do diálogo social do Partido Popular, pois prometía o señor Feijó xustamente camiñar no marco do diálogo social. Pero resulta, señor conselleiro, que dende entón pasaron 6 anos, e se daquelas vostedes dicían que todo estaba sin facer, que a folla da historia estaba en branco, hoxe, con maior rotundidade, poderíamos dicir, darlle o pésame a vostede como conselleiro de Industria, pasar a páxina e dicir, lamentablemente, que o plan Ferrol está morto.
O Plan Ferrol está morto, señor conselleiro, e non me pode deixar mentir, porque sabe que levamos dúas convocatorias na que nada máis e nada menos 44 millóns de euros nunha comarca como a de Ferrolterra, que berra porque pasa fame, non foron executados. Non houbo capacidade para nin siquiera cubrir os expedientes e presentar proxectos industriais e ocupar esas relevantes cuantías. A primeira delas, 44 millóns de euros, e a segunda delas, o ano pasado, 33 millóns de euros, no que coñece perfectamente, tan só se presentou un proxecto e tan só foron investidos 2 millóns de euros. Este ano temos unha orde que publica nada máis e nada menos 45,7 millóns de euros, señor conselleiro, que vostede sabe que unha vez máis van ser un auténtico fracaso para a súa consellería e unha vez máis van quedar sin poder ser empregados, por tanto, sin diversificar industrialmente a nosa comarca, porque estamos tan mal, señor conselleiro, que nin siquiera as empresas poden concurrir a eses proxectos que vostedes adiantan. Ben sabe vostede que os requisitos que se exixen para o Plan Ferrol son máis que cuestionables. Ben sabe vostede que os chamados axentes sociais pedíanlles que mudaran algunha das condicións, por exemplo, o requisito dos avais bancarios precisos para poder concurrir. Ben sabe vostede que na convocatoria que se fixo finalmente, ese requisito quedou tal cual como estaba na primeira orde. E ben sabe vostede, por moito, que o señor Feijó conte auténticas falsidades esta mañán, que o crédito non flúe e, polo menos, na comarca de Ferrolterra non van poder contar cos avais necesarios, como xa pasou nas anteriores convocatorias, para poder presentar novos proxectos industriais. Pero o máis grave, señor conselleiro, e seguro que tampouco me vai deixar mentir, é que os 11 puntos nos que consistía o chamado Plan Ferrol, teño que dicir que nos non compartíamos o Plan Ferrol, non creíamos que fora a solución, e o tempo lamentablemente deunos a razón, pero os 11 puntos nos que se baseaba o Plan Industrial de Desenvolvemento para a nosa comarca, todos e cada un deles están chamando ou berrando ou lanzando un sos de auténtica morte, porque ningún saiu para adiante. O primeiro dos puntos, poderíamos falar do sector naval, que llevou dicir, señor conselleiro, que llevou dicir si temos 4.500 traballadores e traballadoras da industria auxiliar despedidos, sin cobertura, sin protección social e pasando fame. Que vou decirlle si temos a nosa comarca, a área de reparacións, a única área que deu beneficios, 3 millóns de euros, e seguimos sin porto, sin dique flotante, e seguimos, a pesares das súas promesas ditas aquí na Cámara, sin dique seco? Que llevou dicir dese plan estratégico que prometía o sector, o señor Feijó, que non temos, queremos agora que podemos facer barcos, que se levantou o veto, queremos o plan industrial para Navantia en Galicia, queremos saber se imos poder facer barcos, e queremos saber unha vez máis se os proxectos de Iberdrola son compatibles con facer barcos. Queremos saber se vamos a empezar a desenvolver materias en offshore. Queremos competir tamén en I máis D máis I. Queremos saber, señor conselleiro, cal é o plan do Goberno da Xunta de Galicia para a comarca de Ferrolterra. Podo falarlle de outros sectores que están contemplados no Plan Ferrol, o sector turístico. Pasemos a páxina, señor conselleiro, porque o único que fixeron foi cargarse a empresa municipal de turismo existente. En segundo lugar, poderíamos falar de biomasa. Pasemos a páxina, porque inexistente. Podemos falar do biodiesel. Quere que lle fale?
do que está pasando no biodiesel na comarca de Ferrolterra, señor conselleiro. Nos gustaría, e eso sí que espero que seña aprobado favorablemente cando traíamos aquí a discutir, que ante o fracaso do plan Ferrol, ese que vostedes daban por morto e que nos compartimos, que nos digan si van a votar favorablemente a auditoría que o Grupo de Alternativa Galega de Esquerda ven de presentar respecto dos fondos millonarios do chamado plan Ferrol que quedaron nunha gaveta sin executar. E si pode, señor conselleiro, díganos que vai facer coa comarca de Ferrolterra. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias.